A valentía amosada na regulación das vivendas de uso turístico é un exemplo de traballo con decisión en beneficio da maioría da sociedade, por certo, sin a colaboración da Xunta, que ten as competencias e os instrumentos legais para facelo. Eu non son moi amiga de darlle consellos a ninguén, pero hoxe quería darlle un consello ao señor Rueda, que todos esos esforzos que o Partido Popular e a propia Xunta está dedicado en facerlle oposición ao BNG e á Alcaldía de Goretti San Martín, que o dedique a traballar e para garantizar ese dereito a todas as persoas que a día de hoxe non o teñen. Os concellos BNG van traballar no ámbito das súas competencias para defender ese dereito á vivenda, pero tamén sabendo que a Xunta que realmente ten as competencias que fixo foi unha política de brazos caídos, dinamitar a política pública de vivenda e deixar soas a miles de familias, a miles de mozos e mozas que vían como o acceso á vivenda se convertía nun artigo de luxo sin que a Xunta fixera absolutamente nada. E frente a ese exemplo da nada temos a valentía do Goberno de Santiago de Compostela, que na medida das súas posibilidades está enfrontando decisións que son, ademais, decisións positivas para a cidade, para precisamente garantir ese direito á vivenda, e é un orgullo para o BNG.